A CIGA retoma o seu calendario de protestas en defensa do sistema público de pensións. A Central Nacionalista convocou manifestacións por toda Galicia pro vindeiro domingo 15 de abril. En Vilagarcía a protesta está prevista para as 12 do mediodía, partindo da Casa do Mar. Dende o sindicato fan un chamamento á cidadanía para que participe nos actos reivindicativos. Segundo apuntan, a defensa das pensións non é un problema que afecte aos maiores, senón que é unha cuestión que tamén vai repercutir no futuro das xeracións máis novas. A CIGA en todo o país vai a sacar a xente á rúa e tamén facemos o chamamento, porque tamén é outra das cousas que se trata de distorsionar, non? Isto é unha eclosión social, aquí non se sabe, en la nebulosa non se sabe moi ben que é, non? Esta é unha cuestión política, con colores políticos, con bandeiras políticas e con siglas políticas. Entón, todo aquel que estea en disposición de apoiar as reivindicacións que di a CIGA ou o nacionalismo ou como sea, ten que salir ali, que a súa bandeira non sei que máis. Non é unha cousa ácrata que non se sabe que vai, non se sabe, non, é unha cuestión política. E os políticos teñen que mollarse, é dicir, se están a favor de unha cousa ou da outra. Dende a Central Nacionalista indican que a cuestión das pensións non é un problema económico, senón máis ben un asunto político. O tema das pensións é un problema realmente político, é un problema de vontade política, e é un problema, lóxicamente, que hai que solucionalo políticamente, non? E cando digo que é un problema político, quero diferencialo porque o que están transmitindo para fora parece que é un problema económico, non? É un problema de que o sistema non é sostible, é un problema de que a Caixa das Pensións ou a Caixa da Seguridade Social cada vez ten menos recursos e, polo tanto, non pode facer frente ao pago das pensións. Dende a CIGA apuntan que esta cuestión non é nada novo, senón que as agresións ao sistema público de pensións se levan producindo en España dende tempos de Felipe González.